Hoxe temos aquí a Bieito Ledo, máis conocido por Bieito Ledo. Enterouse de que se chamaba Bieito, pero xa era maior, pero sempre lle chamaron Benito, non foi así? Don Benito. Don Benito. Supoño que o conoceredes prácticamente todos por a súa actividade revolucionaria pos tempos que tiña, e a súa actividade no tema das editoriales e das publicacións en galego. Estaba vendo o libro e así refollando hai son pequeniñas cousas que vai contando el, non? Pero, sin ler o libro, así refollando, dice: sementeira non pequena. Era un rapaz miúdo, expelido e imaginativo. Ingreso no seminario odrense, onde paso 12 anos de 1º de octubre a finales de xuño. E dice: ordeno-me o 19 de marzo de 1969, xusto o ano que entrei eu no seminario. Non había sitio por dous, se podedes saber, non? E bueno, está moi ben. Pero hai outro pasaje moi pequeniño que ten que ver ca súa actividade no mundo da escritura, no mundo do galego, o que eu sentir o galego, o que eu sentir o noso propio idioma. A palabra xa case dice todo, pero sobre todo dice muchísimo máis do que é escribir sin saber o que se dice ou intentar darlle sentido ao que é a verdadeira palabra en galego. A palabra é esborrallarse. Dice o texto: un dos placeres que conservo e que me dure moitos anos é o de ler a prensa no Hotel Junquera, cun café e unhas torradas do recuncho da Barra do Pan. É despaciño, devaguadiño. Logo, xa durante o día botolle unha ollada ao internet e poño sempre os periódicos de Galicia en versión en galego. Os sistemas de traducción teñen mellorado moito. Aínda así, chocoume e sorprendeume unha noticia. Como de entrada non a daba entendido, fun a buscar a versión en castelán e comprobei que o título decía: se desplomó la bolsa de Nueva York. En galego aparecía: esborrallouse a bolsa de Nueva York. E pensei na muralla de Lugo en algunhas partes que ten sucedido eso. Falar os que o sinten falan dunha maneira e os que non o sinten pois sencillamente recitan o que lle ven. Quen ten que falar a él non son eu. Moi agradecido de que estés aquí. Vou a pasar para ali a escoitarte. Esperamos moitas veces. Non, eu poñome ali. Eu creo que estes aquí ao meu lado que non faz compañía. Bueno, vale. Pero non digo nada. Que mellor que ter un alcalde que estuve no seminario e que reconoce que antes tuve que sair eu para entrar aí, por tanto é un honor que estés aquí ao meu lado. Por tanto, gracias, alcalde. Gracias a todos ustedes por vir a escoitarme. E, bueno, a esta terra que, de alguna maneira, tamén é miña, porque eu botei aquí 2 anos moi importantes da miña vida, do ano 69 ou 71, fai agora, o ano que ven, o 15 de agosto, eu, con 25 anos, cheguei a vivir do Trinque a Arzádegos e vin misar ao Soño, logo veio a darme as, e a terceira misa foi na Nosa Señora das Portas Abertas en Flor de Rei. Xa choveu de entón, por tanto, bueno, de algún xeito eu son tamén veciño desta gran comarca de Verín, onde xa digo, utilicei 2 intensísimos anos da miña vida, motivo polo que estou moi orgulloso. Eu teria que empezar dando os parabéns a Vicente e a Aurora, porque se ben é certo que no ano 2006 eu vim aquí a presentar un libro que está lá en Miro, o viño e a viña e a bodega. El ten agora o sagrado deber de marchar a ensaiar, por tanto, Miro, estás perdonado que tiñas que marchar. Pero bueno, hai 12 anos, 2006, presentamos aquí ese libro, que é un libro extraordinario, en tapa dura, que foi para min tamén un orgullo vir acá. E hoxe veño con un da miña autoría, que é o terceiro que saco. O primeiro foi
aconteceres o ano 2006, cando o Concello de Xunqueira da Mía me nomeou fillo predilecto por ter rematada uns anos antes a Enciclopedia Galega Universal, que é a obra magna da miña vida. Bueno, quen son eu? Que moito non me coñecen e tal, son un cidadán deste país que naceu nunha aldiña de Xunqueira da Mía que se chama Padroso. Ali botei os 12 primeiros anos da miña vida e ali eu considero que foi a universidade, chamonlle así, que máis me marcou, porque quedaronme gravados os olores, os sabores, o paisaxe e as palabras. Despois dali pasei a unha segunda universidade, onde estuvo tamén o señor alcalde, e só botou 4 anos, e botei 12, saí de Crego, e estuve en 3 meses en Santa Comba de Bande do Trinque, e logo o monseñor Temiño mandounos para cá 3, éramos 3 que vivíamos xuntos, en Arzádegos, e ali, bueno, todos saben vostedes que lle metemos a auga corrente naquela época, primeiro en Arzádegos, despois en Flores de Rei, en Vilarillo da Cota. Teníamos 7 ou 8 parroquias, non? Este, por tanto, é un libriño de relatos que moitos están ubicados aquí, e, por tanto, deso o meu interés e o agradecemento que lle quero facer a Vicente, que foi á presentación hai un mes a Xunqueira da Mía, porque eu presumo de ser dunha aldea, teño cultura rural, non urbana, a maioría dos de Vigo somos do rural, e de feito, bueno, digo así con moita broma e acerto, menos o alcalde, sí, porque é de Pontareas, pero bueno, digo con moita ironía e con moita broma en Vigo que ali estamos de Ourense os peores e ali estamos sendo os millores. Por tanto, se chegan a ir os que estades aquí en Ourense, bueno, o que sería Vigo, non? Bueno, o libro está dedicado inicialmente, leva unha faixa, está dedicado ao meu pai, que un día aí nun relato había moitos meses que había unha gran seca, empezou a chover mansaniñamente e pasou por diante da nosa casa, eu era pequeno, e dixo yo un veciño, dixo Servando, por motivo de que chovía mansaniñamente, hoxe médranos o capital. Unha das frases que vai aquí nesta franxiña. E outro da miña nai, dunha señora que era maior que ela, que vivía en Baracaldo, xa viuda, e veo a aldea. Entonces, esa señora decía a miña nai que era moi inteligente, que con mismo esforzo queixábase 2 veces. Dicía, ai, ai. Entón non fai a miña muller, porque leño o relato cando estaba escribindo e estábamos na casa, e de vez en cando fai, ai, ai. Bueno, son relatos un pouco así, desta maneira, pero algúns teñen un fondo contido, pois, vital e vivencial. Eu son dos que penso que os seres humanos diferenciámonos dos que non teñen o don da palabra precisamente por eso. E este libro vai dedicado aí que ao principio de todo a Catarina, que acaba de chegar, que é a miña netiña, que anteonte fixo 6 meses. E sobre iso quero facer unha reflexión. Pensen agora en Catarina, que ten 6 meses, o tempo que lle dedica o pai a nai, primeiro para que coma, para que subsista, para que medre, o tempo logo que se emplea con esa criatura para que fale, cantas horas hai aí de conversa, de dedicación, e logo para que escriba, e iso é a cultura. De feito, eu teño que felicitar a Vicente e a Aurora, que viven, eu penso que no territorio máis importante de toda a vila é isto. Claro, é dicir, o neno onde se emplea todo o tempo? Non só darlle de comer, que é o que lle chamo eu medrar por fora. Bueno, chegamos a un momento que ahora xa encruñamos, xa debecemos, pero porque temos a ansia de vivir, porque estamos morrendo e aprendendo, e é medrar por dentro. E todas as cousas axudan a medrar, o falar, o viaxar, pero o produto que máis axuda a medrar por dentro é o libro.
sin duda ninguna. Que iso veo agora aí, veo internet, e veo todo eso, na feira de Frankfurt, que é unha feira que se celebra internacionalmente todos os anos, hai uns 10 anos, os falsos profetas aseguraban que o libro iba a desaparecer, pois agora demostrouse xa o ano pasado e este ano que o libro vai permanecer. E, como vai permanecer, pois justifícase que haxa un edificio tan magnífico como este, con tantos libros, e que tiña unha vitalidade tan grande que lle concedan o premio María Casares, que eu quedei, xa o sabía pola prensa, pero vino aquí neste gran cartel que o alcalde debe ser o orgullo de todo Verín. E o orgullo, ademais, que tiñan un club de lectores que os renos maiores que aprenderon o placer de ler e foron medrando e agora están enseñando a ler aos demais. Isto é impresionante. Bueno, eu vou ler agora dous cachiños de aquí, un que empezou a ler o señor alcalde, Sementeira non pequena, e outro Arzádegos. E de vostedes logo fanme alguna pregunta, porque eu o que quero é que vayan coa boa sensación de que ler non só é necesario, é imprescindible para seguir buscando motivos e placeres, que eu distingo dous territorios dos placeres: os que están debaixo do diafragma e os que están arriba do diafragma, e mesmo os que están debaixo onde os sentimos é aquí. Estou falando do sexo, estou falando da comida, pero o placer da lectura non se sinten abaixo, sintense aquí, na mente, ou se queren vostedes, na alma, dame igual. Ainda que din que é inmortal, pero non importa para iso. Bueno, leo aquí dous cachiños e logo fanme preguntas para que non se aburran, senón bueno, pois ven este pesado desde Vigo e aquí darnos a lata para nada. Leo o cachiño diste de Sementeira non pequena, referido a Arzádegos. A chegada, antes se lle dixen, o 15 de agosto do 69, foi todo